Hola, son David, de primeiro B, e vou recomendar un poema de Rosalía de Castro que me gustou moito. Está no libro da Terra e o poema chamase Calade. Vou vos ler agora mesmo un fragmento do poema, a ver se vos gusta. Hai nas ribeiras verdes, hai nas risoñas praias, e nos penedos ásperos do noso inmenso mar. Fadas de extraño nome, de encantos non sabidos, que só con nos comparten seu prácido folgar. Hai entre sombra amante as nosas carballeiras, e das cortiñas frescas no híbido esplendor. E no rumor das fontes espíritus cariñosos, que sós que aquí naceron lles dan falas de amor. E hai nas montañas nosas, en estes nosos ceos, en canto aquí ten vida, en canto aquí ten ser, cores de brillo suave, de transparencia húmida, de vaguedade incerta, canoso da placer. Vos, pois, os que nacechedes na orela de outros mares, que vos quenta a llama de vivos luminarias, e só vivir vos compre baixo un ardente sol. Cala se non entendestes encantos destes lares, cal non entendestes vos, tamén calamos nós. Este poema, escrito por Rosalía de Castro, é un canto ás nosas espléndidos paisaxes, á nosa terra. Deberíase referir, seguramente, aos momentos e recordos vividos nestes paisaxes de Galicia e á morriña que ten cando ten que despedirse deles e irse. Para mo entender, fala da beleza dos paisaxes e da maxia de Galicia, influenciada, posiblemente, pola cultura celta. Fala de sombras, de luces, de ribeiras, de praias, de penedos, incluso de fadas, de carballeiras, de cortiñas, de fontes, de montañas, de ceos, de mares. Tamén fala de sombras e luces, que son moi propias en Galicia e son moi recurrentes nos relatos de Rosalía. Fala de lugares con aire de espiritualidade, de beleza e amor, que sós nacidos en Galicia apreciamos e valoramos.